Pois mira, unha palabra que nada máis que escoitei na nosa casa é carrapeto. Carrapeto referido a unha fruta pequena. Que cando era pequeno que se dicía moito mollo para a comida. Casato, que significa bastón. Tixela, por exemplo, que agora case todo o mundo lle chama sartén. Eu prefiro dicer tixela. Cosa de palabras que cando as pronuncias que parece que enches a boca, como que sei, axóuxere ou arouxo, ou non sei, hai moitas palabras. Hai moitas, pero eu creo que quedaría con bico. Non sei, gústame dar bicos, recibir bicos. A palabra máis bonita para min do galego é alizarces. Para min unha das que máis significa é raiola, porque polo significado que ten da luz despois da tormenta, despois dunha chuvia, pois que como dicimos nós, no, de nunca chove que non escampara. Bonitas son todas, depende se se din ben e co xeito que se digan, pero bonitas. Sábeme a alguén, unha persona moi riquiña, con moito cariño, é unha expresión moi melosa. A cariño, a proximidade. Pois supoño que a doce, non? A entrañable é unha palabra miña filliña, non? Depende como o digan, porque se che din, por exemplo, ai, ven aquí, filliña, así con dozura, pois soa moi ben. Pero se che din, por exemplo, ai, moi ben, filliña, así con sorna, pois xa sabe distinto. Como eso, onde eu son unha persoa que queira chamar a outra persoa máis nova, dille amiga ou amigiña. E se é moi da beira, dille miña amiga ou miña amigiña. Pase que eu creo que filliña está un pouco usado demais. Moitos galegos falan castelán din non dou feito ou non doi hecho, estas cousas así. Sobre todo ou con nomes de, por exemplo, de árbores ou animais, con peixes. Sempre hai cousas nosas con que nos expresamos, sí que para nós son máis expresivas ou iso, que supoño que tentamos traducir ou adaptar ao castelán, inda que non sexa castelán correcto, claro. Como ben sabedes, hai galegos en todos lados, entón hai oportunidades de falar galego en calquer sitio do mundo. Teño falado galego pois, en Polonia, Alemanha, en todos lados. En Italia, indo nun autobús con as compañeiras falando galego, pois resultou que a persoa que iba sentada xusto detrás de nós tamén era galega, creo que de Pontevedra, e a verdade é que foi unha sorpresa. Fui visitar un amigo a Alemanha, estábamos no supermercado comprando, estábamos falando entre nós galego, claro. Unha alemana quedouse oindo, miraba a nós e preguntounos que estábamos falando, que era unha lingua que nunca oíra. Para nós tamén é importante, porque quere dicir que o noso idioma pois, é atractivo para a xente de fora, e iso pois, tamén o temos que ter en conta. Síntome emocionado e orgulloso. Gústame moito, porque adáptanse aquí, dá a impresión de que a xente de fora se adapta aquí. Cando escoito a lingua galega, o que sinto nun primeiro momento pois é satisfacción, porque é a miña. Despois hai que ver no contexto no que se di, que nadie, porque o di. É a miña lingua, é por riba de todo, é a miña lingua. Pois como se cando alo o teu nome por aí, o sea, miras para atrás a ver quen o di, non sei, eu sinto-me identificado. Cando vexo rapaces por aí falando galego, pois a verdad que é moita alegría. Produce unha sensación bonita, unha sensación agradable, e danme garantía. Son moi simpáticos, moi espelidiños, tiñen que ser todos así. Quero pensar que non son unha excepción, non? Que son algo normal, non? Que nenos e nenas teñen contacto coa lingua, pois para min é unha garantía de futuro, polo que me parece moi ben. E bueno, que espero que sigan falando galego por moitos anos. Ben falado, しっかり話せ. Toca para avisar da misa e máis da festa. Animal que sempre vai vestido con traxe de lã. Unha huella. Hoxe chegamos ao final da segunda xeira do Ben Falado. Levamos 480 capítulos xuntos, que é algo así como 30 horas falando de lingua galega. A nosa gratitude vai a cantos participaron no Ben Falado, grandes e pequenos, homes e mulleres, do mar, da montaña ou da cidade. Graciñas tamén a cantos o utilizan nas aulas, a cantos nos ven a cotío e a cantos o puxeron nos seus blogs. A lingua galega é un mecanismo inmaterial que permite que nós transmitamos o que pensamos e o que sentimos.
pero tamén é algo que nos identifica no mundo como galegos, porque entre todas as linguas do mundo é a única que naceu aquí. A lingua galega ten historia, porque vostedes viron como xa se escribía hai case 800 anos. A lingua galega ten futuro, porque vostedes viron os meniños do Ves Como Sabes e viron ciencia e tecnoloxía en galego. A lingua galega ten proxección internacional, porque a manteñen no ámbito familiar os emigrantes galegos e porque aprenderon moitos universitarios dende Rusia e Indonesia e dende Inglaterra ao Xapón. Entre todas as linguas do mundo, as 5.000, o galego está case sempre no posto 50 ou aínda algo máis arriba. E saben por qué? Porque vostedes a falan. Iso é o fundamental. Así que sigan falando galego no ámbito familiar, no ámbito profesional. Ámense en galego. Acariñen en galego os seus meniños. Cada vez que o fagan, aplaudirán no ceo os seus bisavós. E aplaudirán tamén, algún día, os seus bisnetos. Abur.